O alcalde Luis Pérez Barral, acompañado do segundo tenente de alcalde, Francisco Suárez Puerta, e o edil Fernando Abralde, supervisaron os traballos de roza que se están a realizar en Corrubedo, co novo trator polivalente que vende adquirir o Concello. Cun custe duns 175.000 euros, asumidos con cargos a fondos propios, o novo vehículo permitirá reforzar os traballos de rozas das estradas e camiños de titularidade municipal, para que estean nas mellores condicións posibles. Grazas a este trator que acabamos de adquirir no Concello de Ribeira, poderemos reforzar esa brigada de rozas e agora mesmo estamos nas 6 persoas. Temos 6 persoas traballando no Concello de Ribeira para limpar os camiños, as estradas e que estean en perfectas condicións. Sabemos que hai moitos camiños por actuar, sabemos que a primavera foi moi chuviosa e que agora está crecendo a erva moito, está invadindo moitos camiños e pedimoslle á poboación que teña en consideración que este tractor novo que acabamos de adquirir vai a mellorar ese mantemento, esa limpeza que facemos no noso rural, como ben dixemos xa dende o principio de mandato. As parroquias teñen que ter a súa atención, a súa prioridade e, por tanto, creo que con esta adquisición tamén reforzamos ese mantemento, esa limpeza que nos exixe a poboación das parroquias. O novo tractor dispón dun moderno equipamento, cun brazo mecánico rotatorio, unha escobilla de púas para limpar as servas das beirarrúas e tamén un soprador.